Valdríamos unha pouco a tiro. Que? É ese café que me dixeras? Cando dixen tal? Hostia, outro día, non? Non estarás confundido? Eu nunca me confundo. Tratada aí unha primeira vez? Que mal che fai, muller? Déixame pensalo. Pensar o qué? Pois pensar que vai ser. Pois pénsalo. Espera un segundo. Que? Pa que é esa foto? Para pensar mellor. Ah, bueno. Pénsalo.